A Xunta de Galicia confía no valor excepcional que reúne a candidatura Ribeira Sacra Paisaxe da Auga, destacando que se presenta unha paisaxe construída co uso da auga dun xeito novidoso que non está presente aínda de xeito suficiente na lista de Patrimonio Mundial. Nesta recta final da candidatura, o Goberno galego ten boas sensacións, tanto polas que foron recollidas en todo o proceso, como pola última visita ao territorio que realizaron os consultores da UNESCO a principios deste mes de outubro. Desde a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, no marco do Consello de Patrimonio Histórico que se está a desenvolver estes días en Roma, remárcase que se trata dunha candidatura madura e sólida que fai encarar este último tramo con optimismo e confiar en que non decepcione para acadar esta distinción en 2026. Lembran que todos os pasos a dar neste intre son claves de cara á decisión definitiva deste organismo no segundo semestre do vindeiro ano. O Goberno galego executou en solitario ou en colaboración con outras institucións e concellos máis de 90 actuacións tanto en materia arquitectónica como arqueolóxica en diferentes bens como igrexas, mosteiros, museos, castros ou xacementos romanos, entre outros.